Chámase Manuel, é un albanel desde os seus 20 anos especializado en alicatado, pero dalle a todo. Agora, fíxense nas súas mans. Aquelas mans do martelo e do alicatado o corte e confección. Sempre me gustou a costura. Eu, cando era neno, facía os vestidos ás muñecas ás miñas irmáns. Pero agora non só vistes, senón que tamén mesmo das clase a estas mulleres. Hola! Hola! Non veñen o lunes a clases, veñen todas contentas. Entende que as motivacións aparecen se cadra cando un xa non conta. Entendo que non, ao mellor non tuvo ocasión hasta ahora de poñerse a coser. A ello. Eu prefiro mellor esta non a obra. Isto é un bolso destes de mano. Todo isto, Manuel, feito por ti. Sí. Este é un pouco máis ben a unha festa e cousas así. Porque isto a diario podes leválo, pero... Pero fíxense nas seguintes fotografías que son os deseños de Manuel para unha persoa moi especial. Esta é miña cuñada. Miña cuñada é ceja. Hai un montón de tempo que leva esta ceja. Emocionaste porque os deseños que leva, aparte do cariño, os deseños son teus. Sí, son os meus diseños. Tamén é a muller que me levou a donde estou agora, porque ela foi donde me levou a academia a aprender a coser. Eu aprecio un montón, ela tamén a mí me aprecia un montón. Porque eu digo, mira, este de color rojo, azul, verde. Ela vai a 11 e sempre lle preguntan, ese vestido que levas, quen cho fixo? Fainos o meu cuñado. Que é máis difícil? Facer unha boa mezcla de cemento ou coller uns baixos? E un baixo a min levame pouco tempo. Un chisme de cemento tens que meter as paladas exactas, o cemento exacto, a auga exacta, e sempre che costa un pouco así. É que che parece máis fácil? Caer no feísmo urbanístico, isto de agora, ou na moda rápida? Eu a moda rápida desta, cando vayan a comprar así en internet, non me vai, porque eu prefiro ver un vestido feito dunha persona que sabe realmente coser, como imagínate un babeiro ou un vestido elegante como fajo pa miña cuñada. A mí gustame que despois as chicas que leven algo para coser na casa. Deixolle deberes para que acaben a obra. Sí, para que acaben a obra, claro. Manuel, modisto.